Bueno, sempre que poño, que me veñen visitantes dos coles e dos institutos de Culleredo, poño esta sintonía que é a que usamos sempre para o pleno infantil. O que pasa que as nosas convidadas de hoxe xa son de segundo de eso. O mellor me dicen, oye, esta música é para nenos, non é para nós, non? Bueno, así que o mellor eu lles pido disculpas por anticipado. Neste caso, para que non se me esqueza ningún nome, o diga ben, veñen Julia e Eva, que son alumnas do grupo de segundo de eso A, o dixen ben o da letra, do instituto, non, o dixen ao revés, o dixen ao revés, a ver, temos a Daniela, a Adriana, a Julia e a Eva, a ver se o apuntei mal. Bos días, hola, que tal? Hola. A ver, Julia e Eva de onde son? Segundo D. Ah, de segundo D, o apuntei ao revés, e Daniela e Adriana son de segundo A. Sí. Ves, é a edad, o que nos pasa aos maiores. Bueno, benvidas, Gracias. Vindes ben acompañadas, acompañadas do profe, non? De Pablo Covas, que é o coordinador dese clube de lingua. Que tal, Pablo? Que tal? Bo día. Isto da matrícula do curso hai que dicilo ben, que logo os compañeros dicen, oye, a ver... Exactamente, non é o mesmo segundo A que segundo D, hai que especificar ben que despois. Pero me comentan que sodes todas moi amigas, non? Sí. Sí, o sea, o tema dos grupos... Os grupos é unha cosa, unha división administrativa, non ten nada que ver. A amistade trascende os grupos, non? Exactamente. E traballastes tamén en grupo para o traballo que fixestes hoxe, ou vindes sola de presentadoras, como pasaba a semana pasada, e vindes a poñer en público o traballo de outras que investigaron? A ver, que parte tendes vos en este traballo que hoxe presentades? A ver. Pois vimos a presentar un traballo que investigaron os nosos compañeiros. E vos poñedes a voz, non? Sí. E vos parece que traballaron moito por todo isto que traedes hoxe? Son moitos datos. Traballaron moito ou foi cousa fácil? A ver, que creedes? Home, eu creo que puxeronlle moito empeño. Bueno, Me parecen datos interesantes. Sí, bueno, pois nos lo van a contar. Nos falades dunha insignia dos monumentos de Culleredo, dun monumento moi coñecido, non? De cal, a ver. Da Torre de Celas. Bueno, pois cando queirades. Quen vai comezar? A ver, quen comeza? Quen vai a ser a primeira? Eu. Bueno, pois veña. Vamos allá. Benvías e benvíos a Historias de Culleredo, un espazo onde descubrimos o pasado e os segredos do noso concello. Hoxe imos viaxar ata a parroquia de Celas para coñecer unha das súas xoias máis antigas, a Torre de Celas, tamén coñecida como Torre de Vinseira. Situada aos pés do Monte Xalo, nun antigo camiño que unía a Coruña con Santiago. Esta torre domina o Val de Veiga. A súa localización non é casual. Durante séculos foi un punto estratéxico de control do territorio e das rutas comerciais. O que vemos hoxe é só unha parte do que foi unha fortaleza defensiva de época medieval. Xa aparece documentada no ano 1395, cando foi protagonista dun conflicto polo cobro de peaxes a persoas e mercadorías que pasaban por este lugar. A torre ten unha planta cadrada de 8 por 8 metros e está construída en granito, un material resistente que lle permitiu sobrevivir ao paso do tempo. A súa función militar podes observar nas seteiras, esas estreitas aberturas nas paredes, e nas troneiras da parte superior, deseñadas para a defensa. Nunha das súas fachadas podemos atopar 3 brasóns, un da familia Andrade, outro dos Freixomil e un terceiro de difícil interpretación. Estes escudos son unha mostra de poder señorial que exercía estas familias sobre o territorio. Ademais, xunto á torre existiu un pazo que desapareceu co paso do tempo, aínda que os seus escudos consérvanse hoxe no Pazo de Anceis, no concello de Cambre. Co paso dos séculos, a torre quedou en estado de ruína, ata que en 1992 foi restaurada grazas ao traballo da Escola Taller Ponte do Burgo. Posteriormente, acondicionouse como museo etnográfico, converténdose nun espazo para conservar a memoria e as tradicións da zona. Na actualidade, o interior non é visitable e o monumento está en proceso de restauración, pero o entorno da torre transformouse en un parque público, cunha zona de lecer e acceso a rutas naturais como o rego das xesteiras. Un lugar perfecto para pasear e conectar coa historia e coa natureza. A Torre de Celas non é só pedra e historia, é testemuña do pasado medieval de Culleredo, das loitas polo control do territorio e da vida das xentes que habitaron estas terras. E así remata o episodio de hoxe en Historias de Culleredo. Grazas por escoitar e lembrade, cada lugar ten unha historia que contar. Pois sí,
Pois sí, é certo, é verdade. E por certo, ahora que decides, e isto que sirva para vos e para toda a xente que nos escoita. Onte estábamos no pleno municipal e falaban de que desgraciadamente na Torre de Celas non se libra dos grafitis. Falábamos antes de empezar o programa que tiñamos todos que ter un pouquiño en conta esta situación, non? Eu non sei como vedes isto, vos que sodes a mocidade, que sodes a xuventude, que estades aí, vos vedes así algún compañeiro ou compañeira que non respete o medio ambiente, os monumentos, ou credes que a gran maioría si os respeta? Porque o tema do grafite e os monumentos e o patrimonio é complicado. Como vedes eso? Que vos parece eso de que fagan grafites en calquera sitio? A ver. Que vos parece? Os parece ben? Non. Claro que vais a decir, non van a decir que sí que lles parece ben, evidentemente. Bueno, pero non vos dá un poquinho de pena, sí, non? Claro, sí. Todo este traballo que fixeron os vosos compañeros e compañeras da Torre de Celas, con todo ese pasado que ten, e que vai alguén e o pinte, que dá un poquinho de pena, non? Bueno, que vos pareceu a experiencia na radio? Ben, Moi buena. Foi difícil? Non. No. Algúnha xa tiñades experiencia na radio, me dixeran, non? Sí. Quen? A ver. Eu e yo que me llamo Julia. Eu, como antes apuntei mal, ti es Daniela, non? Sí. Ben, apuntei ben. E tamén Julia. Sí. E como foi esa experiencia? Donde fora? Pois Se pode nombrear a competencia igual, eh? foi, bueno, non sabemos a radio na que foi, pero nos fomos a coller ciencia e pois ali pois falamos sobre os experimentos que habíamos feito. Bueno, e foi a primeira vez esa? Sí, Sí. E que sentiste nese momento? Así nervios, ese gusaniño que temos os que nos poñemos a falar por un micrófono, sobre todo a primeira vez, ou non, ou foi unha cosa natural? a ver, nerviosas, pero ben. E hoxe? Así hai un estudio xa serio con un señor aí ao outro lado do cristal que está con unha máquina aí dicindo este está metendo todo para que o decimos para que salga fora. Que tal? Ben? Sí? Tamén nerviosas un Máis pouco. nerviosas aún. E as outras que non tiñan experiencia, que? Adriana e Eva. Eu pensaba que iba a ser máis complicado, pero Por qué? Que te Non sei. parecía que podía ser esa complicación? Máis difícil, te iban poñer máis así. sí, ao mellor máis estritos. Sí. Bueno, esta é a primeira vez, despois Claro. cando é que seguro que volverán se o ano que ven. Pero fixeron volvemos ben, Fixeron moi ben. Aquí todo o alumnado xa ves que é moi disciplinado, Sí, sabes eso. Moi ben. E aparte, claro, elas como amigas xa sabían que lles ia facer ilusión vir xuntas. Claro, viñen xuntas, claro. Adriana, ben, non? Que ti non Sí. dixeche nada. Quedaches aí caladiña, ben, a experiencia tamén. sí, yo creo. Pensé que también iba a ser como más... que iba a estar más nerviosa. Nada, pero ben, non? Bueno, do que se trata. E sobre todo eso, se facedes as actividades, as facedes no cole, a mí me chama moito a atención a implicación, porque a min a estas edades o tema de calquera cousa que non fora xogar o fútbol e bueno, e divertirme, pero non, os chavales, Pablo, sí que se nota que están implicados e que, bueno, que se toman as cousas en serio, non? Por lo menos co club de lingua, sí. Sí, no, bueno, xa ves que aquí cada día ven xente nova con ganas de difundir, e precisamente o que comentabas ti dos grafitis, este programa ten esa dobre vertente, non? Por unha banda concienciar a toda a cidadanía, visibilizar a importancia destes monumentos, do seu estudo, da súa conservación, da súa divulgación, e bueno, vir aquí a radio unha experiencia, eu creo que é moi grata, moi agradable. E que tal co profe? Coordina ben o profe? Vos se porta ben? Non é así exixente? Bueno, non é o mismo exixente que severo. Exixente debe ser, severo no, debe ser. Que tal o profe, ben? Sí, ahora que está ben. aquí que non nos escoita. A ver, quítate os cascos. Nada, eu non me escoito nada. Ben, non? Sí, Sí. Ai, Pablo, moi ben. E que vos gusta facer normalmente aparte de facer estas cosas? Este tipo de actividades que é o que máis vos gusta? Porque vos estades metidas en estas actividades por algo. Non creo que vos obligara a ninguén. Por que vos metedes en estes proxectos? Que ten de atractivo? Pois porque é moi divertido, pásalo ben e ao final faz actividades novas que pois se non estiveras aquí pois non podrías facelas. E se aprende de outro xeito sin estar co libro todo o día, non? E en clase. Sí. Bueno, Pablo, decías que
vamos a facer publicidade das vosas, sempre nos toca das vosas actividades. Me mencionabas un proxecto que xa falamos en outras ocasións, en outros anos, que a mí me pareceu moi interesante, e que pode ser un pouco un reto para os que ao mellor falamos en galego, pero non estamos tan afeitos a falalo fora, non? E falamos máis profesional, e para moita xente aínda desgraciadamente en Galicia. Un reto que os plantexades para este ano, contame, de hablar unhas cantas horas seguidas nada máis en galego. Exactamente, un reto lingüístico que xa o fixemos o ano pasado, que se chama Desafío 72 horas, e trataríase de utilizar o galego durante 3 días con diferentes niveis de compromiso. Aquí, claro, quen queira meterse neste desafío ten que asinar un contrato con diferentes, eso, como dicía, niveis. Ou podemos nos comprometer a falar o galego solamente no instituto, ou no instituto e na casa, que sería un nivel superior, e o nivel máis alto sería falar o galego en calquera situación lingüística. A novidade deste ano, o ano pasado xa o fixamos no instituto, é que queremos implicar os coles de primaria, os nosos coles adscritos, que son o Díaz Pardo, Isaac Díaz Pardo, o Sofía Casanova e o Vila de Rutis. Entón, estas semanas estamos exalumnos deses centros, están indo aos seus antigos coles, saudando tamén os seus exprofesores e explicando ao alumnado de cuarto, quinto, sexto de primaria, sobre todo, pois este desafío, este reto, e a ver se o asinan e se comprometen a cumprilo. Van como embaixadoras, embaixadores. Exactamente. E, bueno, como asegurades o cumplimento? Como é ese contrato? Home, a ver, non hai unha policía lingüística, digamos, imagino, pero como facedes para asegurar o compromiso? En principio, se alguén asina ese compromiso, pois moralmente debería de... porque é moi difícil non estar controlando se falas, non falas, pero bueno, moralmente pois debería actuar en respectar ese acordo e utilizar a lingua durante eses días. Bueno, aparte diso vai haber outras moitas actividades, quen asine a contrato... Conta todo o que podas, que para eso estamos, Bueno, vai haber unha especie de foliada o último día no instituto, a última hora, non sei se te acordas que falamos, veo aquí un compañeiro hai 2 semanas, e falamos dun club ou recreos de pandeireta que lle chamamos, que estamos aí compañeiro que hacía de profe, un alumno que fai de profe. Entón, bueno, vai por aí a cousa. Vai ser actuacións musicais e durante eses 3 días máis cousitas. Lembramos datas, entonces, datas e plazos, vamos a decir entre comillas plazos para poderse apuntar. Como é a historia entón? Para cando facedes isto? Hai unha serie de compromisos que tanto profesorado, alumnado como persoal non docente pode asinar ese contrato e comprometerse a utilizar a lingua o 13, 14 e 15 de maio, vale? Tanto os coles como o noso instituto. E despois eso, a última hora, se asinan o contrato, vai haber, deseñamos unhas pulseiras especiais para a ocasión, entón repartiremos as pulseiras entre aqueles que asinen o contrato, e a ver que tal nos vai. A miña idea é volver despois deste desafío e contar aquí a nosa experiencia. Bueno, contar eu, e a ver se conseguimos... participantes no proceso. Que vos parece este tipo de... É difícil ese desafío? A ver, a vos que vos parece? Non é difícil. Credes que non? A ver, se te escapa algunha palabra, pero que dice o feito de que falades galego algunha de vos habitualmente, ou decir, no vos entorno normal, fora do cole... Eu, por exemplo, digo que non, eu falo moito a nivel profesional, pero eu son por natureza, non? Castelán parlante, pero a ver, en teoría non teño dificultade. Vos vedes que a xente normalmente do vosso entorno, non só familiar, fala máis galego ou castelán? Máis castelán. A verdade que nos institutos, por lo menos no noso, a maioría de persoas falan castelán. É unha pena porque xa que temos unha das comunidades que ten un idioma propio, pois. E isto de estas iniciativas son boas para, claro, non se trata de impoñer, senón a axudar e facer un pouco naturalizar, non? Claro, esa é a razón de ser dun club de lingua e de este tipo de actividades. Se fose todo alumnado galego falante, pois que houbera un club de lingua en galego, igual non tería, bueno, sí que tería sentido por outras vertentes, pero aquí do que se trata é de normalizar ese uso do galego entre alumnado, pois non solamente no plano máis académico na materia de galego ou nunha materia de historia, senón pois no recreo, nese ámbito de lecer, pois poder empregar a lingua sen ningún tipo de problema, complexo. Dicía antes, Adrián,
compañera nunha cosa que a mí tamén me chama a atención. Claro, a ver, a mellor se escapa unha palabra. A mí se me escapan moitísimas todos os días. Maltrato o idioma, pero procuro falalo, non? Eso sí. Eso do que se trata ao final, non, Pablo? Exactamente, sí, sí. É o que se di, non? Que o galego mal falado é o que non se fala, non? Pois hai que intentar empregar a lingua, se xa mellor ou peor, pero lanzarse a empregar como calquera outro idioma, non? Que hai que eso, empezar a coller a fluidez e a destreza utilizando, e diso se trata, utilizar o galego durante eses 3 días. Pois esa semana previa ao Día das Letras Galegas no Instituto Rego de Trave. Algúnha outra publicidade, así, un proxecto que te lembres agora que sexa interesante? Non sei se non, vete apuntando e nos contas para a próxima vez. Non sei se elas teñen algo que contar, ou así o máis inmediato, o máis importante, eu creo que xa basta. Pero bueno, tamén que temos que deixar algo para as vindeiras ocasións, non? Podedes mandar, se queredes, un saúdo aos compañeros e compañeras, que o mellor, non sei se vos están escoitando en directo, espero que non, porque estarán na clase, entendo, a estas horas. A estas horas hai recreo ahora? O recreo rematou ás 11:30. Pois ahora teñen que estar atendendo na clase. Mandamosles un saúdo a ese alumnado de segundo D e ese alumnado de segundo A. Sí? Sí. E que lles decimos? Pois, nada, que... Hola, que tal? Sí, Estamos aquí na radio, representan, que saiban que teñen boas embaixadoras, non? Boas representantes, non? Bueno, pois ese saúdo a todo o alumnado deses cursos e do resto do instituto non nos vayan a reñir. Pablo, agardamos vos que en 15 días, máis ou menos? Pois en 15 días ¿sí? Estamos para que a ver se conseguimos enganchar a algún representante dos coles adscritos. Sí, claro. Igual tamén se anima a vir por aquí e contar a experiencia, pero seguro que tamén van desenvolver perfectamente ese desafío e a ver que tal lles vai. Bueno, pois a ver se efectivamente podemos conseguirlo. Noraboa pola iniciativa, que o ano pasado podemos dizer que foi un éxito. Moito éxito, sí, máis de 200 alumnos temos asinaron o contrato, non? Asinaron o contrato, despois xa digo, sen esa policía lingüística que o empregar ao 100%, pois bueno, non podemos garantir, pero que tiveron a vontade e fixeron un esforzo por empregar a lingua, eso segurísimo. Bueno, pois nos que nos parece estupendo e que, bueno, pois que esperamos que sexa un éxito, e vos agradecemos moito que estiveres esta mañá aquí en Radio Culleredo, pois contándonos un poquinho estes proxectos aquí na mañá do 101.2 da FM. Moitas gracias a Pablo e moitas gracias a Julia, a Eva, a Daniela e a Adriana. Moitas gracias. Gracias.